O de Boiro pecha o proxecto en clave do curso 24-25 co obxectivo de atallar a saúde mental dos estudantes. O programa incidiu no alumnado de primeiro a terceiro de primaria e na educación secundaria. Boiro pecha o curso académico 2024-2025 con sorprendentes resultados do proxecto en clave. Comezou a desenvolverse na vila no ano 2021 e conta cun orzamento de case 52.000 euros. Aínda que o Concello non conta con competencia directa en educación, xustifícano como unha aposta pola xuventude e a súa saúde mental. Este é o cuarto ano no que o Concello promove o proxecto en clave con diferentes actuacións en áreas como o acoso escolar, a saúde mental ou a detección de dislexia. Educación, igualdade e diversidade e saúde e benestar social. En cada unha destas áreas desenvólvense 2 ou 3 programas, tres na última delas. Por exemplo, en igualdade e en diversidade, desenvolvimos este ano tamén un programa de intervención e prevención do acoso escolar con gran éxito tamén, con informes moi favorables por parte do persoal que o desenvolve nos centros educativos e tivemos como novidade un programa de detección temperá de dislexia e trastorno por déficit de atención ou hiperactividade que viu a desenvolver un equipo científico da Facultade de Psicoloxía. O programa incidiu nos rapaces de primeiro a terceiro de primaria e en toda a secundaria, con datos altos en campos como o de acoso escolar. En secundaria e en bacharelato xa actuáramos en anos anteriores. Este ano, por primeira vez, actuamos en CEIPS. Este programa trata de intervención directa nos centros en rapaces e rapazas, mozos e mozas, nos que se observan indicios de necesidade de intervención. Entonces, algún dato así xa máis específico que me gustaría darvos por exemplo, mirade, no programa de intervención e acoso escolar solamente vos vou dar o dato das sesións realizadas. Miren, realizáronse 90 sesións grupais e 39 individuais. Outro dos datos que sorprendeu aos analistas foi o resultado dos estudos en detección de dislexia e TDAH. Deronse a todos os nenos de primeiro, segundo e terceiro de primaria do Concello, temos a todos eses nenos estudiados e detectáronse, a falta dos datos de 2 colexios, temos 107 nenas de segundo e terceiro de primaria con diagnóstico confirmado de dislexia e TDAH. Sendo un 80% aproximadamente que teñan sospeita de dislexia e un 20% de TDA. Aínda que o Concello non posúe estas competencias directas en educación, defenden o proxecto en clave como unha ferramenta de axuda aos estudantes dende o municipio. Un proxecto innovador, un proxecto que puxemos en marcha alá no ano 2021 e que ten un presuposto de preto de 52.000 euros. Como dicía a concelleira, un proxecto de vital importancia para os nosos nenos e nenas no noso concello, porque o que fai é facilitarlle ao aprendizaxe e como dicía ela agora ao remate, pois mellorar a vida no futuro destos rapaces, non? Bueno, todos saben que, a pesar de non ter competencias en educación, imos a seguir apostando para levar a cabo este programa, adaptándonos ás novas necesidades, porque temos que decir que este é un proxecto vivo, un proxecto que se modula según as necesidades que vanse detectando a comunidade educativa, e porque os resultados amosan e favorecen unha mellora de convivencia nos